A finalidade da visita de hoxe da conselleira do Mar en Funcións, Rosa Quintana, a Muros, era dobre. Por unha banda, comprobar a marcha dos traballos de demolición do edificio da antiga fábrica de Xeo, que permitirá liberar ese espazo na zona portuaria. Tratábase dunha vella demanda da propia confraría e tamén do concello, en a que Portos de Galicia está a investir uns 57.000 euros. A outra das razóns da visita era anunciar o inicio do procedemento de licitación das obras de mellora de pantaláns en 8 peiraos da provincia da Coruña, entre os que se atopan precisamente o peirao Muradán. Está xa en licitación por un importe de 1,5 millóns de euros, obras de acondicionamento en 8 portos da provincia da Coruña. Todas aquelas cuestións que levan tempo de retraso, hai que modernizar os nosos portos. Nos entendemos que os portos son un elemento fundamental para desenvolver unha actividade profesional importantísima para Galicia e, polo tanto, pois, dende Portos de Galicia estamos apoiando o desenvolvemento destas instalacións, modernizándoas e facendo tamén pois que todos os nosos profesionales poidan desenvolver o seu traballo ca maior das seguridades posibles. A Xunta licitará actuacións noutros 7 peiraos da provincia, entre os que se incluirá tamén o do Freixo, en Outes. O orzamento total da licitación ascende a 1,5 millóns de euros.